Santiago de Compostela e Ribadeo posúen os dous monumentos máis visitados de Galicia. Ambos son catedrais. Unha procede da man do home e a outra é produto da erosión do vento e o mar. A Praia das Catedrais é considerada unha das máis fermosas de España e, sen exagerar, incluso do planeta. Así, polo menos, o decidiron os internautas cos seus votos no portal de viaxes máis importante de todo o mundo. Tendría que buscar mucho para encontrar algo parecido. Nada que ver con las playas del Caribe. Me parece magnífica. Mi profesión es ser paisajista y me parece uno de los espectáculos más bonitos que he visto en años. Y nos ha encantado, pero encantados de verdad. Nos parece espectacular y maravilloso, único. Un espectáculo maravilloso, digno de repetir. Se lo voy a llamar a mis amigos para contárselo ahora mismo. La vi por la televisión y dije, tengo que volver a verla. Y en fin, he venido a verla y es la playa acantilada más bonita que he visto en España. O sea, ni en Javier y Moraira, ni en Ibiza, ni en ningún lado. Ahí están estas catedrales. Esto es único, ¿eh? Vamos, tiene una arquitectura supernatural y muy bonito, ¿eh? Muy bonito. Les felicito por la suerte de tenerlas. Os arcobotantes e contrafortes labrados nas paredes rochosas de lousa e xisto parece que saíron do maxín do arquitecto dunha catedral gótica. O mellor xeito de contemplar o maravilloso espectáculo dos caprichosos cantís é dende a area da praia. Isto só é posible coa marea baixa. Para facilitar e programar a visita, unha empresa luguesa acaba de desenvolver unha aplicación para móviles que informa sobre as mareas. A descarga é gratuita. Eu son surfista, entón, como frecuento moito a Mariña Lucense, resulta que hai moita xente que me coñece e chámame, sobre todo na época de brao, para preguntarme se sei cando é a marea baixa para visitar a Praia das Catedrais. Cando vin que eso era unha cousa bastante frecuente, pois curriuseme a idea de facer unha aplicación. Ahora o que pretendemos é que teña o máximo de descargas posibles, sacar novas versións con máis funcionalidades. Tamén ofrecen información meteorolóxica. Planean ampliar o servizo ofrecendo a predición das mareas a varios días vista. Que poidas facer unha previsión a 7 días mirando na aplicación e incluso unha aplicación que non se fai falla buscar no periódico ou outras aplicacións de mareas porque é nada máis que para a Praia das Catedrais. Si ti estás a Martes e tes pensado ir o fin de semana a visitar a praia, que poidas consultar a marea para o fin de semana. O Concello de Ribadeo estima que durante o 2013 a Praia de Aguas Santas, como en realidade se chama, recibiu 500 000 de visitantes.